moi boas noites. Moitísimas gracias por estaros aquí acompañándonos neste meeting do Valmiñor, aínda que o seu celebramos en Gondomar. Bueno, quero agradecervos que estedes aquí e quero agradecer a presencia dos intervintes hoxe e, por suposto, primeiro, os alcaldes Alberto Valverde, alcalde de Nigrán, ben coñecido por todos, Jesús Vázquez Orduña, Xito, alcalde de Bayona. Bueno, está de paso a agradecer a presencia de moitos amigos que en algún momento tiveron un cargo ou están ahora mismo na política. Ali miro a Ramón Sestelo, que fora alcalde de Gondomar. Enrique López Veiga, conselleiro de Pesca e senador. María Darriba, senadora. Elvira Garrido. Bueno, moitísimos concelleiros de Gondomar, de Nigrán, de Bayona, por suposto, a nosa candidata de Gondomar, Patricia Durán. Conselleiro da Presidencia, secretario xeral do Partido Popular, Alfonso Rueda, o conselleiro de Medio Ambiente e Territorio e Infraestructuras, Agustín Hernández, e o presidente da Diputación de Pontevedra, presidente do Partido Provincial, Rafael Louzán. Moitísimas gracias. O meu vai ser brevísimo. Estaba pensando moitas reflexións de que podía contaros eu por aquí pola tarde, que se o mellor equipo, que se o mellor candidato, bueno, que seguro que xa non nos van a contar os intervintes. Eu quería facer outra reflexión. A cousa está moi mal, eso ben sabido por todos. A economía está moi mal, as familias o pasan mal, moita xente ten traballo pero rapidamente o perde, intentan conseguir outro, bueno, a cousa está moi mal. Como podemos salir de todo isto? Bueno, pois, algunha xente intentamos salir dun xeito. E nós, aquí no Valmiñor, creo que o xeito é esta imaxe. Nos os tres. Nos os tres, en moitas ocasións, pois vamos a falar con Alfonso Rueda, a pedirlle unha cousa, a ver como podemos arranxar alguna cousa, ou con Agustín Hernández, e, por suposto, con Rafael Louzán. Nos entendo que representamos unha unidade, unha forza, unha sola forza única, e con esa forza tentamos cada día, moitas veces xuntos, cada un polo seu, e moitas veces polo Valmiñor, tentamos arranxar os problemas de todos os días, os problemas que tanto nos afectan, sobre todo nesta época. Creo que esta unidade é o que temos que ter claro na cabeza, é dicir, e con isto o que necesitamos é seguir máis alá con esa unidade. Por suposto que a Diputación, como é lóxico, e por eso estamos aquí coa Xunta de Galicia. Polo tanto, sin moito máis, simplemente decirvos que, bueno, que o día 21 teñades claro ir a votar, que vayades a votar, que vayades é un dereito, non o perdamos, por moito que queiran decir por aí, vayamos a votar. E se creedes que isto forma parte da solución de todos estes problemas, esta unidade, esta imaxe, xa sabedes o que tedes que votar. Votar Partido Popular. Moitas gracias. Bravo. Moitísimas gracias. Moi boas noites a todas e a todos. Se a intervención do meu alcalde de Fernando Guitián foi breve, pois a miña será ainda máis breve. Pero sí quero aproveitar esta ocasión que se me brinda para agradeceros aquí públicamente a gran oportunidade que para min supón e o gran orgullo formar parte desta candidatura ao Parlamento de Galicia. Estás aquí presente o presidente provincial. Moitísimas gracias, de Rafael Louzán, por contar comigo. Un agradecemento que fago extensivo, por suposto, tamén ao candidato ao Parlamento e, como non, ao meu alcalde e tamén aos compañeiros da corporación, os compañeiros do Partido Popular de Gondomar, pola súa generosidade en cederme nesta ocasión ou formar parte desta candidatura. É un auténtico orgullo formar parte deste gran partido que representa o Partido Popular. Ninguén dubida que nes me coñecedes, sabedes a profunda admiración que profeso polo candidato do Partido Popular á Xunta de Galicia, por Alberto Núñez Feijóo. Por lo tanto, para min, o orgullo aínda é moitísimo maior e unha gran oportunidade.
Evidentemente están aquí os intervintes, que serán eles os que expoñan a situación, o programa que presenta o noso partido. Pero eu si quero decir unha cousa, todo o orgullo que implica e que me supón e que me causa estar nesta candidatura está íntimamente ligado a unha gran responsabilidade, porque é unha gran responsabilidade formar parte deste partido. Pero esa mesma responsabilidade se leva moitísimo mellor tendo en conta a solvencia, a credibilidade, a fortaleza que ten o noso candidato. Nestes momentos que estamos atravesando unha grave crise económica, o que necesita o partido, o que necesita o país, o que necesita Galicia, é ter un goberno forte, un goberno solvente, un goberno que adoite decisións que sean determinante e que, aínda que sexan decisións un pouco impopulares ou moi impopulares, son o que o país necesita para superar esta situación. Por todo isto, dende aquí, vos pido que fagades unha reflexión e que esa reflexión lle fagades chegar tamén aos vosos coñecidos, aos vosos amigos, aos vosos familiares. Pensemos cal ten que ser ou cal é a mellor opción que pode ter Galicia para sair desta crise e poder encamiñarnos xa no que é na senda do crecemento. Estou convencida, a miña opción é moi clara. Para min, a única opción de goberno útil e válida para o Valmiñor, a única opción de goberno útil e válida para Galicia, ten un nome e apelidos. Alberto Núñez Feijóo. Para el vos pido todo o seu apoio o vindeiro día 21. Moitísimas gracias. Debaixo do mar, as rendes do chan, na cume quero che cantar.